Vale, nada, que presentamos este rogo con relación aos lumes, presentámoslo tanto en moción como en rogo, pero entendemos que ten máis sentido en rogo na medida en que son propostas abertas para debate, pois coincidiu, desgraciadamente, cos lumes de Sober, pero a verdade é que xa cando fora a vaga de lumes de agosto estábamos pensando en meter unhas propostas sobre a prevención de incendios e, por desgracia, pois Sober non librou. Así que queremos aproveitar este pleno para darlle, como xa fixemos persoalmente con algunha xente, pois para manifestar a solidaridade con todas as persoas que sufriron pérdidas polo lume e tamén pois o agradecemento tanto aos veciños e veciñas que estiveron na noite do venres como pois aos propios membros do goberno local que estivestes aí e sobre todo tamén ao dispositivo todo por a entrega e por a dificultade dun lume que xa se viu que é caótico, que é devastador, que é tremendo, que a progresión do lume dende que prende desta ribeira é rapidísimo porque hai xente que tuvo que sair sin pechar a porta da casa, que é algo que non, supoño que nunca ningún dos que estivestes a pé de lume vistes unha cousa semellante, ou mellor si, se estivestes neste tipo de lumes de última xeración. Pero o caso é que tamén paira por aí a idea terrible de que pasaría se este lume se produce no medio dos lumes de agosto, cando había tantos focos, cando había varias comunidades autónomas ardendo e non puidera haber tantos medios aéreos como houve. Sería a situación moito máis complicada e vimos que acarrea incluso risco de vidas. Así que nos o que propoñemos é unha serie de ideas para mellorar a prevención de incendios. Xa sabemos que as competencias, o grosso das competencias son da Xunta, pero os concellos tamén teñen unha serie de competencias que se está vendo que son incapaces de asumir. De feito, tamén o propio presidente Rueda acaba de anunciar que volve a lei do goberno de coalición en canto a que pois vai asumir a Xunta a limpeza das faixas de xestión de biomasa nos concellos pequenos. Entón, imos desgranalas así rapidamente, empezando quizáis por o final no tema axudas e explicar o sentido de cada unha. A nosa intención é facelo de xeito positivo, que sabemos que quizáis o tema máis complexo que nos temos que enfrentar na política municipal e queremos que isto pois sirva como un punto de inflexión nos concellos chamados da Ribeira Sacra, que temos que atender ao fundamental, máis que a todos estes fastos do patrimonio mundial, atender ao básico de ter as aldeas protegidas, de ter o territorio ordenado e garantir pois que non haxa estes riscos sobre a poboación, sabendo que a situación é moi complexa porque o cambio climático pois non o podemos deter, por desgracia, dende os concellos pequenos. Podemos facer cousas, podemos impulsar esa comunidade enerxética, por exemplo, pero os lumes van volver. Pensamento máxico pensar que isto libramos este ano e que non vai volver, vai seguir habendo deste tipo de lumes. Entón, rapidamente, en materia de axudas, simplemente sinalar que entendemos que xa o Concello vai poñer a disposición da xente os servizos municipais para que poida solicitar tanto as axudas da Xunta como do Ministerio e nos propoñíamos isto de declarar zona afectada por emerxencia de protección civil que poida acarrear determinadas exencións impositivas, pero deixámolo aberto de forma que seña a alcaldía quen poida facer un decreto para aprobar isto se o estiman conveniente os servizos xurídicos tanto de Sober como de Pantón, xa que están os concellos pois coa mesma secretaría que valoren se é posible ou se é factible esta declaración, tendo en conta que non afectou a todas as parroquias do concello. Logo, na cuestión da agrogandeiría, facemos fincapé na necesidade de promover a gandeiría en extensivo porque as persoas expertas identifícano como un factor que protexe desas consecuencias devastadoras dos lumes e incluso a idea dun rabaño municipal que son así un pouco fantasioso, pero que pode ser simplemente que haxa unha persoa encargada de mover cabras a algúns sitios, buscar solucións. E despois, sobre todo, isto é máis a medio prazo, establecer un plano de ordenación territorial que recupere usos agrarios donde agora hai piñeiros, por exemplo, pero sabemos que isto non se pode facer nun ano ou en dous porque son décadas de desarticulación dunha paisaxe agraria tradicional. Logo, en canto ás infraestructuras de empresas e administracións, parécenos importante chamar a atención sobre como a DIF deixou a zona da vía chea de tubos, de material que non debería estar aí,
e que xa foi denunciado por Veciñanza de Areas. Constanos que hai unha pregunta por escrito no Congreso que creo que está a piques de ser respondida, pero é que non pode ser, non, porque se encima a orixe do incendio pode ser a vía do tren, temos que coidar precisamente os entornos da vía do tren. E tamén, pois, reiterar as empresas responsables da distribución eléctrica pois a necesidade de que manteñan os perímetros das súas instalacións. Logo, sobre as faixas secundarias de xestión de biomasa ou de que comúnmente se coñece como ter limpos os núcleos, pois cremos que non se pode cargar na veciñanza o de que teña que decirlle a un veciño quiteis espinos que os tes a 30 metros que non os podes ter. Ten que ser o Concello quen actúe de oficio, que ten competencias, e para iso pois nos cremos que hai que aumentar a 2 as prazas de técnico ou técnica de xestión forestal, facelas estables e ter un mecanismo áxil de comunicar esas incidencias, porque non pode ser que sea a xente a que teña que estar vindo ao Concello. En espera, claro, dos cambios normativos de se a Xunta asume esa limpeza das faixas secundarias e volve á lei do bipartito. E esta idea de perimetrar todas as aldeas, de ordenar as súas contornas, de ter as pistas adecentadas, de ter os hidrantes, as bocas de auga e todo, unha especie de cortalumes en cada aldea, podese desenvolver máis como unha idea que nos trasladara Felipe Castro. Creo que tamén o falara coas comunidades de montes desa idea de cintos verdes ao redor das aldeas, pero algo xa máis a medio prazo. Logo de sanidade, revisar se é necesario traídas de augas e fontes parroquiais, porque sempre despois dos lumes pode haber problema de afectación das augas. E, por suposto, tamén cremos que é o momento de erradicar por fin os eucaliptos. Xa sabemos que están prohibidos no Pexón, pero sempre estamos vendo que hai rebrotes, que hai algúns de anteriores que non se quitan e sen dúbida, pois é un factor de risco. E fomentar outro tipo de cultivos como a castaña, as frondosas, e tamén instar as comunidades de montes a outro tipo de usos do monte. Creo que neste lume, na Ribeira do Cabe, se viu ben a diferencia entre o que é un lume nun, iba a decir, bosque non é, nun monte de pinos ou unha zona de frondosas. Creo que ademais foron os pinos saltan a calquera sitio, é un lume tan caótico que houbo viñas que se queimou unha viña, a do medio sin queimar, e a outra queimada. E logo, de protección civil, propoñíamos, xa sabemos que é unha idea complexa, pero crear unha comisión municipal de prevención de incendios na que polo menos se reúna unha vez ao ano coas comunidades de montes, coas parroquias, ver como está a situación en cada aldea e que axude a manter actualizado o plan de prevención municipal. E tamén incluso, isto é algo que nos trasladaba a xente máis maior, ter un protocolo claro de actuación ante un incendio, incluso pois cousas simples como saber que teñen que facer, a que teñen que atender, a que canle teñen que atender, se van recibir SMS ou non, porque se teñen algo escrito, síntese polo menos tranquilas cando empezan a ver as novas dos incendios. Bueno, sigo. Por último, tampouco é menos importante, aínda que o pareza, a cuestión da transparencia, porque nun momento en que a información circula ao instante, se non hai unha canle oficial que traslade de forma transparente o que está sucedendo, pois empezan a xerarse desinformacións que incluso poden poñer en perigo, pois poden xerar situacións de perigo. Entón, cremos que a Xunta pode ter a capacidade de ter unha monitorización a tempo real dos lumes, con todas as dificultades que ten, porque o lume enseguida cambia, pero que haxa un lugar onde se poda consultar fidedignamente e tamén, pois, que o propio Concello faga transparencia de como fixo con eses expedientes de limpeza de fincas, que se elabore un mapa detallado das perdas e afectacións do lume e os detalles da intervención. E así acábase pois con comentarios sobre cando interviu esta brigada, cando a municipal, cando, non sei, é unha cuestión de transparencia que no tempo da información é fundamental. E por iso propoñíamos iso, sabendo a dificultade que ten, pero é que no ano 2025 os partes dos lumes non poden ser arderon tantas hectáreas, non, ten que ser máis rápida a información e incluso se pode ter unha app con monitorización do lume, porque houbo xente que estaba en Vila Escura, que estaba en Canaval, que non sabía moi ben que facer. Se ten un acceso máis fácil a esas fontes de información, pois pode decir, bueno, pois preparámonos por este lado, de feito xa o fixeron, pero que é tamén algo que axuda a previr desgrazas. E nada máis, simplemente que queríamos facelo
de xeito positivo, tamén de xeito crítico, incidindo en que os concellos teñen que entender que isto é fundamental, moito máis que o patrimonio mundial e que todas as propagandas de Ribeira Sacra, Patrimonio da Humanidade, que hai que gastar cartos na prevención e que iso xerará un territorio mellor ordenado e tamén máis atractivo para o turismo e para todo iso, pero que o prioritario é isto. Sen máis, pois, e quizáis cada pleno traeremos algunha destas ideas e faremos seguimento das mesmas. Bueno, pois, gracias.